O Concello de Porto do Son é pioneiro na implantación de plans de igualdade de oportunidades entre homes e mulleres. Hoxe, coincidindo coa celebración do Día Internacional para a Eliminación da Violencia de Xénero, presentaron o cuarto plan que terá unha vixencia de 4 anos. Dende o noso Concello seguimos nesta loita e adoptamos unha serie de medidas, de actividades que seguidamente van a explicar as nosas compañeiras. O obxectivo deste documento é promover unha serie de medidas e accións dende o ámbito municipal para garantir a igualdade de xénero en todos os eidos. As áreas que agora se van a ter en conta neste novo plan son as de coeducación e formación con perspectiva de xénero, a de promoción económica e emprego, a de conciliación, corresponsabilidade e comunidade, saúde, benestar integral e calidade de vida, e sensibilización e erradicación da violencia de xénero. Ademais do Plan de Igualdade, o Concello está a desenvolver ao longo de todo este mes un amplo programa de actividades formativas e de sensibilización para conmemorar o 25N. Unha data que nos lembra a urxente necesidade de erradicar todas as formas de violencia de xénero da nosa sociedade. Non podemos permanecer indiferentes a esta realidade. Todo acto de violencia é un atentado contra a dignidade e a liberdade das mulleres. E como sociedade temos a responsabilidade de actuar. Tivemos unha acción formativa para familias que tamén é moi importante na educación das crianzas, que foi un obradoiro de educación sexual nas familias. E logo, pois, temos pendente para persoas maiores un obradoiro de prevención de malos tratos na violencia de xénero contra mulleres maiores. O Concello traballa ademais durante todo o ano na prevención e detección dos casos de violencia a través da Mesa Interinstitucional de Coordinación Local. A recente realización da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, que realizamos en 2 sesións, os pasados 23 e 30 de outubro, en a que nos reunimos representantes das distintas institucións implicadas na loita contra a violencia de xénero, responsables dos centros educativos e dos centros de saúde, das forzas e corpos de seguridade do Estado, dos equipos de Biosen, dos CINS próximos, Noia Ribeira, e os servicios sociais do Concello de Porto do Son, as nosas traballadoras sociales, psicóloga e educadora social. Neles establecemos a ruta a seguir nas actuacións directas e as estrategias necesarias para a prevención e detención de casos, que é un campo importante, sobre todo, no que a xente xoven e a xente maior se refire.